A diario podemos escoitar como o ser humano se está cargando o planeta, cada vez de maneira menos paulatina. Un dos grandes culpables? O plástico. Acollémolo na nosa vida con alegría, un material barato e versátil que non desaparece. En unha das súas virtudes está o peor dos pesadelos de tantos seres e do planeta en sí mesmo. Non desaparece. Convídote a que veñas comigo e fagas unha sinxela reflexión. Canto do plástico que utilizas no teu día a día é realmente preciso para ti? Sei que é moi satisfactorio queixarse do mal que está todo e do mal que o fan os demais. Pero, estás ti aportando á sociedade todo o que está na túa man? Estás empregando todas as alternativas dispoñibles? O cambio está en todos e cada un de nós. Ergo a destrucción do planeta, tamén.